xantar coa xente de Mesopotamia. Esta zona está situada entre os ríos Tigris e Éufrates. En Mesopotamia comían alimentos moi variados, como por exemplo, bois, tenreiros, cordeiros e cabritos, iso de carnes. Tamén comían cereais, como o trigo e a cebada, e cultivaban diferentes vexetais, como tomates, pementos e cenorias. Tamén comían peixes e mariscos. A parte, tiñan xa máis de 20 clases de queixos. E foron os creadores do pan. Bebían, entre outros produtos, viño, cervexa, auga e leite. Algo tiñan que beber, non? Por outro lado, en Mesopotamia non era fácil conservar os alimentos, dadas as altas temperaturas. Eles salgaban e desecaban para guardalos no templo, que era onde se guardaban a maioría dos alimentos do reino. En a cociña utilizaban sésamo e aceite como graxa para cociñar os alimentos. Imaginas a un mesopotámico borracho? Pois eles facían tales banquetes que ata bebían cervexa e viño. En resumo, os mesopotámicos non tiñan tanta variedade de comida como nós, pero eles comían ben e pasaban o xeñado.